Veciñas e veciños de Opino, sabemos e son consciente que son momentos duros e difíciles, pero, bueno, temos que facer moito caso ás recomendacións que nos fan as autoridades sanitarias, sobre todo o de quedar na casa, solamente salir aquelas necesidades máis básicas. Desde o Concello estamos a traballar, estamos a contactar con todas aquelas persoas máis vulnerables, persoas maiores que poden ter necesidades. Desde servicios sociais estamos a facer chamadas todos os días. Estamos co reparto de alimentos tamén a esas persoas que máis o necesitan. Pero calquera outra persoa que necesite calquera tipo de axuda, que non dude ni un segundo en poñerse en contacto cos servicios sociais. Daremos resposta no tempo máis corto posible dentro das nosas posibilidades. Tamén estamos a facer a desinfección de todas as rúas e principalmente daqueles locais onde máis acuda xente cada día, que pode ser centros de saúde, supermercados, tendas agrícolas, estancos, farmacias, é dicir, onde máis concorrencia hai de persoas día a día. Intentaremos tamén chegar a todos os sitios que así o requiran, pero, sobre todo, estamos a desinfectar os lugares onde máis xente transita cada día. Tamén estamos a desinfectar as zonas de contenedores de lixo, porque tamén, bueno, pois é un sitio moi frecuentado por as persoas. Pero, repito, que non cansen, que nadie dude en chamar ao Concello, o 981 51 1002. E Servicios Sociais poñerase en contacto o máis pronto posible e daremos unha resposta, tanto pode ser como acercarlle medicamentos aos seus fogares, acercarlle alimentos ao mellor desde algún supermercado que eles non poidan acercarse. Calquera necesidade que comenten, non dude, chame. E, sobre todo, eso, repito, quédate na casa. E todos xuntos venceremos a este coronavirus, que non vai a poder con nos.